Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Encantados de volver aos informativos diarios na televisión local a partir de hoxe, todos os días, de luns a venres, información de As Pontes na televisión de As Pontes. Comezamos falando dunha cita inminente, dunha cita importante para As Pontes. Falamos dunha das nosas feiras emblemáticas, a Feira do Grelo. Está ao caer, e o mes que ven. Lembremos que o día 15 e, por tanto, comezamos coas previas desa feira. Comezamos falando das bases para o certame de cestas que xa as coñecemos. En 3 semanas tocará volver sacar a carauta e o disfraz e desfrutar dunha das festas máis emblemáticas da nosa vila, o Entroido. Unha cita que ponteses e pontesas non entenderíamos sen outra das grandes tradicións destas festas, como é a Feira do Grelo das Pontes. Edición número 45 desta emblemática convocatoria, que regresa con interesantes premios o vindeiro día 15, e onde se van poñer en xogo 1.500 euros en premios para as mellores cestas. Como escenario, no momento o Departamento de Turismo escolleu a Praza da América, onde se vai habilitar unha carpa que deberán achegarse os produtores e produtoras participantes no concurso entre as 8 e as 10 da mañá para formalizar a súa inscripción. De feito, as bases volven ser semellantes ás de anos anteriores, xa que tan só se permitirá unha inscripción por unidade familiar, cada cesta contará cun mínimo de 10 madas de grelos e a persoa participante deberá ser, neste caso, maior de 16 anos. Xa ás 10, o xurado comezará a analizar cada unha das cestas presentadas a concurso e as non premiadas poderánse poñer á venda dende as 11. De feito, a entrega de premios vai ter lugar ás 11:30 na propia carpa da Praza da América. Como sempre, premiarás a calidade do produto con premios de 400, 300 e 200 euros, ademais de 5 accessits de 75 euros cada un, o que se vai sumar o premio especial Alexandre Pérez Sintín, dotado con 300 euros e unha peza artesanal conmemorativa e que se vai conceder á cesta mellor engalanada da convocatoria. E para desenvolver a feira precisamos dunhas infraestructuras. Tamén hai que licitar esas infraestructuras. Seguimos falando, por tanto, da inminente celebración, quedanos menos dun mes, para a Feira do Grelo. Para que a edición número 45 da Feira do Grelo das Pontes volva a ser todo un éxito, precisa dunha infraestructura á altura deste acontecemento. E que male que o atractivo do certame de cestas é unha gran baza, tamén é preciso contar con actividades que complementen esta cita para o 15 de febreiro. De feito, o Concello xa está perfilando os últimos detalles da programación da segunda fin de semana do mes que ven e que se dará a coñecer nos días, pero que xa se ven de licitar é o contrato para a prestación das infraestructuras e servizos que acompañarán non só a Feira do Grelo, senón tamén a celebración da tradicional cabalgata de Entroido. Así, o orzamento do contrato ascende a 33.739 euros e as empresas interesadas deberán presentar as súas ofertas ata o día 2 de febreiro como data límite. Trátase dun contrato dividido en lotes e recolle non só as diferentes infraestructuras que se deberán colocar nas rúas do centro durante os días 13 e 14 de febreiro, senón tamén outro tipo de servizos, como de vixiancia nocturna ou limpeza. Así, a empresa xudicataria deberá encargarse da instalación e retirada das jaimas que se van a habilitar na rúa Ramón Cabanillas, da carpa mobiliaria da Praza da América ou da carpa de diferentes elementos da Freixoira Municipal e que quedará instalada na Avenida da Coruña. A semana deberán habilitar un escenario no patio de Santa María, xunto coas mesas e cadeiras necesarias para a degustación popular de cocido, ao que se sumarán outros servizos como o fío musical ou a decoración acorde con esta festa, xunto coa impresión dos cartéis e folletos da programación da xornada. En canto ao persoal, a adxudicataria terá que contar cos efectivos necesarios para a montaxe e desmontaxe de todos os elementos, ademais de cun equipo de vixiancia e seguridade e efectivos de limpeza, xunto cunha persoa que se encargue xa o día da propia cabalgata de Entroido, das labores de animación e presentación do evento e da entrega de premios. Todas estas condicións e requisitos pódense consultar no prego do contrato que xa é público na web aspontes.org. Esta fin de semana tivemos festas, porque sí, en As Pontes temos festas en xaneiro. Todos e todas sabemos perfectamente que falamos de Pontoibo e que falamos de San Vicente. O ano pasado a climatoloxía fixo que houbera que adiar a poxa. Este ano estivo aí, o tempo quixo xogarnos unha mala pasada, pero non foi quen de suspender estas festividades que se desenvolveron durante sábado e domingo. Nin as baixas temperaturas da fin de semana, nin os avisos de neve, nin os refachos de vento, nin tan sequera Ingrid. Nada puido nin o sábado nin o domingo cos fideis asistentes ás festas en honra a San Vicente en Pontoibo. Música, fervor reixoso, tradición da man da súa poxa de produtos do campo e diversión en maiúsculas para o primeiro dos grandes acontecementos lúdicos de 2026 na nosa vila e que non defraudaba.
A festa xa se poñía en marcha o sábado, da man da primeira das misas en honra ao patrón, e a que seguía a sesión vermú co grupo Eureka e un repertorio ateigado de bachatas, merengues e pasodobles. Unha formación que repetía a noite, neste caso como teloneiros da gran orquestra da fin de semana, a Gran Parada. A formación de Rianxo daba conta ante o público pontés da súa nova dianteira para este 2026 e do espectáculo que levarán durante todo este ano polas vilas e concellos de Galicia. Xa o domingo, os que foron quen de resistir tanta festa e erguerse cedo puideron tomar parte nunha nova homenaxe relixiosa a San Vicente, neste caso cunha pequena procesión ao redor da capela comandada pola imaxe do patrón. Ao seu remate chegaba un clásico, a poxa de produtos agrícolas e manufacturados cos que cada ano se axuda a costear estes festexos e que dende 1882 é todo un acontecemento para a veciñanza da zona. Dúcias de ovos, polos, doces, restas de cebolas e tachourizos e patacas da casa foron algunhas das viandas que saíron a subasta e que un ano máis dirixiu José Vázquez na compañía de José Luis Ameneiro. A ver, vamos a empezar con os juegos como a sempre. Tanto valen os juegos estes? Tanto valen os juegos? 2 euros. 2 euros a unha. 2 euros as dúas. 2,5. 2,50 a unha. 2,50 a unha. 2,50 as dúas. 3 euros. Como remate, pois nada mellor que mover o esquelete para uns cunha sesión vermú que se prolongou ata a tardiña e que amenizou a formación Salsa Arena, e para outros, desfrutando dun prato de callos por xentileza da organización. O conservatorio que temos en Aspontes vai recibir unha chea económica por parte da Deputación da Coruña. Obedece a un plan de axuda aos diferentes conservatorios das localidades da provincia. O Conservatorio de Música das Pontes vai contar cunha chega de 25.000 euros procedentes da Deputación da Coruña, da man do programa anual provincial dirixido ao mantemento deste tipo de instalacións en toda a provincia. Para este exercizo, o goberno que dirixe Valentín González Formoso destinou un total de 475.000 euros que terán como destino 31 conservatorios e escolas de música e danza de toda a Coruña, con partidas que oscilan entre os 11.200 e os 25.000 euros. De feito, o Conservatorio Pontés, xunto cos centros de Carballo, Arzúa, Culleredo,
Melide, Noia e Ribeira son os que reciben as achegas máis altas con case un 40% do total dos fondos destinados a esta convocatoria. Gracias a esta aportación, o Goberno provincial botará unha man a esa trintena de centros, apoiando económicamente o seu funcionamento ordinario e contribuindo deste xeito á promoción da formación musical e artística, garantindo a súa continuidade en todo o territorio da provincia. Neste senso, o presidente da Deputación apuntaba que é preciso apoiar a formación artística que se desenvolve neste tipo de escolas, onde hai moito talento e que debe contar cun profesorado cualificado e cos medios axeitados para poder desenvolverse. Valentín González Formoso recalcaba o obxectivo do goberno que dirixe de seguir coa súa filosofía de facer accesible a cultura e a educación a todos os concellos da provincia, con independencia do seu tamaño e evitando que este tipo de oportunidades queden tan só circunscritas ás grandes urbes. E os xoves temos a cita de todos os xoves na biblioteca, os xoves na Biblio, aunque non sempre é propiamente nas instalacións da biblioteca, desta vez si volve da Casa do Peso á biblioteca. Xoves na Biblio pechará a súa programación de xaneiro, neste caso cun cambio de escenario, porque para o vindeiro día 29 a actividade escollida vaise desenvolver nas propias instalacións da Biblioteca Ribera Rouco. Así, a proposta para esta semana chega da man da creatividade das propias crianzas e que poderán plasmar as súas ideas máis imaxinativas nun obradoiro para elaborar marcapáxinas. A empresa obrensa Dido Arts vai ser a encargada de ofrecer este taller dirixido a nenos e nenas de 6 anos en diante e que se desenvolverá os xoves dende as 6 da tarde na sala infantil de lectura da propia biblioteca. O obradoiro, ao igual que o resto de actividades deste programa, será de participación gratuita, aínda que as prazas son limitadas, polo que é necesario realizar a inscripción previa telefonando 981 102 562 ou ben achegándose ás propias instalacións da Biblioteca Municipal. Dobre cita canto a xente aficionada á calceta, porque aquí sabedes que temos a quedada leneira habitual por parte da agrupación local, pois desta vez teñen dúas citas. Esa quedada e teñen tamén un obradoiro de punto circular. Puntadas con Agarimo xa ten en marcha calendario de cara ao mes de febreiro con dobre cita co ganchillo e a calceta para as vindeiras semanas. A primeira das convocatorias chegan tan só uns días, porque dende o colectivo van a organizar unha nova sesión formativa, neste caso será un taller de tecido circular para elaborar boinas ou chales. A actividade, programada para o vindeiro 8 de febreiro, vaise desenvolver no seu local da Rúa Narón entre as 10 e 1 da tarde, será cousa da experta Ana Conde. As persoas participantes poderánse anotar no teléfono 658 961 505, onde tamén lles aclararán as dúbidas sobre prezo, material que se vai empregar e contido da xornada. Pero a marxe esta convocatoria, tamén hoxe temos que falar do novo encontro mensual e que neste caso levará aos socios e socias da entidade ata o local da Asociación Vincallo na Calda Belaiña. Ali o día 22 de febreiro teremos nova xuntanza de asociados e que vai seguir a liña de encontros previos, xa que cada participante poderá levar a súa labor e ali compartir non só trucos e puntadas cos demais asistentes, senón tamén o seu día a día. Neste caso, o encontro botará a andar ás 4 da tarde e desenvolverase ata as 7, e como coincide co remate das festas de Entroido, toda aquela persoa que así o desexe poderá traer o seu disfraz. Tamén para participar nesta xuntanza é necesario inscribirse previamente no 658 961 505. Imos agora tamén cos datos deportivos cos que xa contamos desta fin de semana. Imos resumir algún dos resultados máis salientables do noso deporte. Comezamos cun difícil panorama para o Clube Deportivo As Pontes, que volvía a caer na casa. Afúndese no último lugar logo da derrota con Mugardos. Perdeu por 1-2 nun partido que rendiron mellor do que puideron colleitar finalmente. A pouco de comezar a segunda parte adiantábase As Pontes, que facía soñar a súa afección nun derbi ademais de proximidade e logo dunha primeira entrega moi seria diante do que ademais é un dos equipos máis potentes da Liga. Pero puidolles a presión. E os visitantes deron a volta ao choque para quedar cos 3 puntos e deixaron a situación complicada con As Pontes a 8 puntos da salvación e antes de volver xogar como local a semana que ven contra un complicado Cambre. O partido xocose no campo artificial perante o pesado estado do campo principal polas chuvias destes días. O tempo fixo adiar os partidos dos venres e sábado, polo que tivemos tan só os de onte, onde hai que salientar a derrota das infantís que caían na casa 0-2 na Liga Galega. Resto de deporte, resto de modalidades. Temos que falar, por exemplo, hoxe de hockey, unha de cal e outra de area para o As Pontes. Vencían na casa os benxamíns.
derrotaron o Narón na Liga de Prata nun partido que tiveron que remontar. Os alevíns caían en Santiago, co Berenguela, nun choque que se escapaba nos minutos finais. E tamén temos que falar dun partido que fan afección, o sábado, fútbol sala entre Esteo e Salamanca, un equipo visitante tan intenso como ordeado. E ao descanso con 1-3 que facía que quedar cos 3 puntos se volvera unha complicada empresa. Na segunda metade pechaban os da casa os salmantinos e dominaron por completo un choque no que completaría a remontada ata poñerse 5-3 con menos de 10 minutos por diante. Non souberon pechar o encontro e os visitantes marcaban conseguindo a igualada na última xogada do partido. Euforia nun Salamanca que rescataba un punto sobre a bocina, decepción nun Esteo que se beneficia máis deste punto que lle permite seguir segundo manténdose a 3 puntos. A semana que ven tocou a difícil saída o domingo a mañá en Xove. Tivemos tamén esta fin de semana rugby, en este caso tan só xogou o equipo senior, adiouse o partido de M14. Perdió o Fendetestas en Santiago nun partido no que lle puido a vértixe, caeu por 27-19 nun choque que gañaba 3 minutos do final. Logo dun arranque titubeante, os 20 minutos xe deran a volta ao tanteador e metíase no encontro os verdes para chear os últimos minutos 7 puntos por diante. A falla de 12, un golpe de castigo dos composteláns puños a 4. Unha acción afortunada para os locais permitía anotar unha marca que os puña un punto arriba. Quedaba a última xogada do encontro e por riba, con Fende volcado, chegou a puntiña cun novo ensaio transformado. Foi todo por hoxe, foi todo por este luns 26, o día en que volvíamos aos informativos diarios, coas mesmas limitacións, pero tamén coa mesma ilusión. Estaremos cada día dende a televisión local, porque ao final facemos isto para vos, e iso é o que nos move, o importante. Grazas, de que mañá un saudiño. Boa noite e bo descanso.